Tanza con un grupo de mariscadoras en este momento afectada por unha disminución das axudas que se lle estaban a dar por parte da Xunta de Galiza, unhas axudas que servían tamén para permitir que moita desta xente tuvera uns mínimos de condicións económicas, para axudar tamén a complementar a cotización, os anos mínimos de cotización á Seguridade Social para poder ter dereito a unha pensión. Nos creemos claramente que disminuir as axudas que estaban contempladas non solamente é unha medida que desde o punto de vista do aforro francamente pois non supón prácticamente nada, é dicir que son pouco aforradoras e provocan moito dano social a persoas, como vedes, xente moi maior, xente que leva moito tempo traballando no mar. Polo tanto, a nós nos parece que non hai dereito á adopción deste tipo de medidas por parte da Xunta de Galiza. En consecuencia, nos exiximos, farémolo no Parlamento, farémolo tamén apoiando as movilizacións das mariscadoras, que se restituyan as axudas tal cual estaban hasta este ano, tal cual estaban. A nós nos parece que é o xusto, a nós nos parece que é unha medida que é o mínimo que se lle pode pedir ao actual goberno da Xunta. Non se pode seguir pola vía de restringir e restringir as axudas aos sectores máis desfavorecidos, máis débiles, a persoas, en este caso, que as coloca moitas delas nunha situación sen saída, cunha idade pois xa avanzada. Eu vou facer 70 anos e agora non estou para ir traballar. Unha que ando moi mal das pernas. O traballo das mariscadoras é un traballo moi duro, aunque nadie se imagina o que é, pero é moi duro. E jubilámonos e eu tiña 7 anos pagos, casi que 8 anos. Entonces arreglamos papeles e deronnos esa paja. Xa non la pagaban de tarde en tarde, porque cando non la pagaban, pagábanos ao mellor 2 meses xuntos ou 3 meses xuntos. Pero tiñábamos tamén que pagar o seguro do que nos daban, o sea, da mismo que eles nos mandaban, xa nos mandaban un seguro incluído. Bien, e agora de golpe porroso quitárona porque diz que é pola crisis. Eu penso que non hai tanta crisis, penso que a crisis que a fan eles ou que a facemos nós, pero nós os pobres non a facemos, fannola facer eles, porque teñen cartos para todo, claro que se dicía aquí, teñen cartos para facer o que non deben e non teñen cartos para axudar a un pobre. Vamos a ver, no medio de nós hai xente que é solteira, que quedou solteira e non ten paja de nada, e agora pois a situación ahora mismo é casi miserable, porque nin cobramos nin nos deixan ir a mariscar, e nós queremos que nos den o que nos prometeron, e senón que nos deixaron ir a traballar no seu tempo, porque ahora que levamos 3 anos na casa, que facemos nós agora? A onde vamos a traballar? Se non hai traballo para novos, menos vai haber para nós. Así que nos den o que nos prometeron, nada máis. Na vida, como sabe vostede, ante as cousas sempre temos dúas posibilidades, resignarnos e pensar que nada se pode facer, tragar que as medidas por inxustas que sean, ou, desde logo, esa decisión xa naturalmente deste colectivo, pois, mobilizarse no sentido de demandar o que é xusto, e en este caso o que é xusto é a restitución inmediata das axudas que ata o ano pasado se contemplaban.